Que é o Estatuto de Autonomía de Galicia? Imaxina que España é como un gran equipo de fútbol. Neste equipo hai distintas partes que son como os xogadores. Galicia é un deses xogadores e ten as súas propias regras especiais para poder xogar e organizarse mellor. O Estatuto de Autonomía de Galicia é precisamente ese libro de reglas ou a lei máis importante que temos aquí en Galicia. É como a nosa propia mini-construcción. Para que serve? Serve para dúas cousas principais. Danos autonomía, poder para decidir. Significa que Galicia pode decidir a xestionar moitas cousas por si mesma, sen ter que pedir permiso sempre ao Goberno Central de España. Podemos tomar decisións sobre a nosa sanidade, os hospitais e médicos, sobre a educación, os colexios, como se dan as clases, sobre a nosa cultura e, moi importante, sobre a nosa lingua, o galego. Di como nos organizamos. No Estatuto explícase quen manda e como. Dinos que temos un presidente como capitán do equipo, que temos un Parlamento de Galicia, que é onde están os nosos representantes os que votamos para facer as leis, e que temos os nosos símbolos como a bandeira galega e o himno. En resumo, un trato especial. O Estatuto de Autonomía é o papel que di que Galicia é unha comunidade autónoma dentro de España que podemos facer sós nosas competencias como funciona o noso goberno galego. É o que fai que Galicia sexa Galicia e poida coidar as súas cousas, da súa xente e da súa lingua.